Veña que empezamos receita. Moi bons días. Como estamos, familia? Pero vamos poñer a ferver un pouquichiño de auga que imos facer unha pasta hoxe. Oh, a que non lle gusta unha pasta? E non estamos en Italia, pero facemos pasta igual. Ademais, vamos facer unha pasta carbomar. Un segundiño que poñemos lume e vamos a ver os ingredientes. Que tal? Como estamos? Como foi o día? A veces pregunto, outras veces non, e dirá, hoxe non me preguntou, non me importa. Ch, que lle pasou? Que lle pasou a Paquiño que ten aí esa cariña de tristón hoxe? Alegra ese... Aí está, Paco, así, sempre así. Claro que sí, ó. E ti tamén, veña, vamos pa diante. Imos facer unha receita das que sacan sorrisos por todas partes. Sabes a mítica carbonara? Pois hoxe, carbomare. Carbo do mar. Unha boa traballada con produtos, dos bons, dos ricos, con eses yodados que nos dá o mar, pero con un pouquiño dese ovo, desa auténtica carbonara. Así que, por aquí, ingredientes, unhas navallas, que poderían ser perfectamente longueiróns ou cualquera outra cousa, pero traballamos hoxe con navalla. Temos un pouco de queixo, neste caso conte, para quitar un pouco desa salinidade que non perturba os nosos sabores do mar, unhas patiñas de choco, vale, que tiña por aí de outras elaboracións que veñen moi ben, os ovos para esas xemas, tamén un pouco de pasta e, por suposto, va a finalizar, como tiña por aí tamén na neveira, uns lagostinos. Lidia, que tal? Moi bons días. Iván, como estamos? Hoxe teño eu unha receita na que teño moitas teimas. Veño así medio maniático. Elo? Oh, xa verás. Mira, fai pouco non, igual 2 ou 3 anos, fixen unha carbonara por as plataformas e por internet, non? E botouse má xente en riba que non vexas. Porque facía unha carbonara que non sei que o baño María, que non... Non teño nin idea, a xente gustalle. Ti non pensas que a xente gusta chinchar tamén, algunha? Bueno, as redes sociais sirven para iso. Non é o todo... Sobre todo, vou dicir unha cousa. É totalmente diferente, non está chevo todo o mundo así. Ata Paquiño, que fai un pouco non sorríe, xa está sorrindo. Non sabes que pasa, que ti non os ves. Como que nos vexo? Vexo despois na calle e tal. Iván, alegrachemo día. Non sei... Sí, claro, es que non che din nada. Bueno, ten razón. Ti pensas que... Non, isto é sempre un programa de bon humor. Claro, ti quedas checo bo. Tengo que ter. Mira, non sei o que vamos facer aquí por agora é coller esta historia. Vas ver por que falaba das teimas e que vamos facer dunha carbonara. Que neste caso, sí que é verdad que se fai normalmente con guanciale, que é como a papada de porco. Sí, a guanciale é a papada do porco, nada máis. O que pasa é que en Italia coñen a papada do cocho, curan a pouquiño, non moito, e con moita pementa. E iso chamanlle guanciale. Xa sabes que nos sitios aí poñen papada de cocho, vale? Ben curadiña e tal. E con eso é o que fan, é as xemas de ovo. Que a xente que fai unha carbonara con nata non? Mira como sabe. Mira como sabe, Lidia. Nata non. Pero non por nutricionista, polo aporte culinario, non? Home, que non pode ser, xa. Quen lle medrou a cabeza o suficiente como a pensar que podía, en vez de botar unha xema dun ovo, botar nata e a tomar polo saco? Non, amigos, non. A carbonara ten que ser como ten que ser. E agora póñome serio. O primeiro truquiño do día, xa verás. Vou coller unha tesoira, vou te dar tal, porque imos ter que pelar. Os corpiños van para aquí, que non son moitos. Facemos así. E que teño tantos cuncos, que non biches isto. Aí, parece unha ferretería. Vale, vou facer unha cousa. Isto para as casquiñas e para as historias que vou facer unha cousa, isto para os corpos. Pero eu vou facer isto, primeiro de todo. E ainda vou coller outra historia. Viña, por aquí. Porque resulta que estaba lendo e que os bigotes dan mal sabor. Os do lagostino. Os do lagostino. Porque como vamos a confeitar toda esta historia, dan mal sabor. Falo en serio, que parece ser que dan como amarguexo. Así que imos pelando cabezas chimas para aí e nos imos facendo esta historia. Mirad o que vos estou a contar. Cando facemos a veces un caldiño, algunha historia, con este tipo de bichiños, é moi importante, parece ser, eu vou no probar, xa que o escoitei o lin, que estes fiamentos que ten, que son os bigotiños, que entendo que son para comer, para sacar areas, para historias ou para guiarse, como os gatos, sabe Dios. Vale, é importante non meteros nese aceite e que se vayan queimando, porque dan como allo un sabor medio amarguexo.
Vale, mira ti por onde. Eso sí que non sabía. Vale, pois xa temos algo máis. Home, non va a ser ti que me enseñes aí sempre a min cousas, De vez en cando espero ensinarte eu algo tamén. Mira, eso por aquí. Imos quitando os que teñen. Eu o que vou facer hoxe é intentar darlle ese toque que ten a carbonara con esa melosidade do ovo. Hoxe vouche facer preguntas sobre o ovo, Veña. Que teño moitas ganas de saber sobre eso. Vai me quedar aquí oficio de peladora de lagostinos, E que eres a... Oficialmente son a peladora de lagostinos do Estachevo. Home, claro. Ademais, sabes unha cousa? Por que che mando? Porque o fas como ninguén. Tes Bueno, unha xa. maña que non Eso que din vexas. todos os que se queren escaquear de facer tareas. Bueno, algunha vez eu estive parado mentras ti facías algo? Ti non sabes eso da incapacidade selectiva? Cando ti Como que é? non queres facer tarefas na casa, din, Sí. ai, que ben o fas. Sabes, que ben o fas ti? Eso fago meu eu. Pero sabes con que? Con a prancha. A miña prancha, un bistec, unha maruca, calquer cousa así. Claro, esa plancha tamén. Esa plancha tamén me gusta a min. A plancha da roupa, miña nai querida, a min non me... O sea, eu prefiro sair todo arrugado e dicir que tuve un mal día. Tive un mal día hoxe, pero estás moi arrugado, tive un mal día. Arreglas todo con esa historia. Ti, Paquiño, sal de aí, non saio, mal día, xa estás rindo, xa cho dixe, meña. Eso por aí. Sacamos estes historietes, estes bigotes, quitámolos de todo, non os preciso, e van para aí. O que imos facer, neste caso, creo que vexas unha historia ben bonita. A ver, conta. O primeiro que vou facer é un aceite con esas cascas. Vale? Vou a confeitar a casca máis la cabeciña sen chuchar nela nin historias para eso do cadmio que moitas veces está, para que vaya collendo deses sabores, vale? Durante media horiña, 40 minutos, incluso dun día antes tamén se podría facer, porque eso despois vai nos a quedar aí. É unha cousa moi interesante que desto ti sabes máis que a min, pero seguramente é a nivel gastronómico do tema das proteínas liposolubles ou hidrosolubles. Neste caso, imos sacarlle toda a chuchada para un aceite, pero poderíase facer tamén para a auga. Incluso Lin, que hai un japo que está por aí por Australia ou por aí, e que fai o seguinte, colle o lagostino e fai unha parte de auga, 300 ml de aceite, 300 de auga, vale? E mete aí esas cascas, vai facendo ese caldo, e o que é hidrosoluble vai pa a auga, e o que é liposoluble vai pa a graxa, neste caso pro aceite, despois decántase, colles unha parte, colleu o mellor do mellor dunha cousa e o mellor da outra, e aproveitou o lagostino como se aproveita de verdade. Eso sí que é unha receita de aproveitamento. Aí sí, vale, isto para aí. Collemos, polo tanto, neste caso, un caciño, vale? E vou meter nun lume pequeno. Ali temos a ferver auga, e agora sí que imos a ter un pouquiño de tempo. Mentre isto ferve, isto vaise confeitando. Neste caso, poñémoslle un chisquiño de lume, vale? Perfecto. E vou coller esas casquiñas, temos máis aparatiños. Moi claro. Falta un chisco, Como afías, non pasa nada que vou facer unha cousa. Vouche dar, vouche dar eu. Que hai? Queda algún por aí. Aí, algún, mira, este para ti, dame un segundo que esta xi xa vou metendo. Estes están, vale, mira, pa dentro, para ir calculando, máis ou menos, veña, acaba con ese, moitas grazas, Lidia. E o que imos facer nós é encher eso de aceite. Polo tanto, o que facemos é o seguinte, mira, un pouquichiño por aquí, dese aceitiño, neste caso xa vou botar a chorro. É importante, cando falo de confeitar, vale? Estou falando de unha temperatura que non supere nunca os 80, incluso 70 grados. E se é 60 tampouco pasa nada, un pouco máis de tempo. Por lo tanto, eso xa ten lume, vou facer unha cousa tal que así, e non me vou pasar. Non ten que cubrir, porque despois, como van murchar un pouco, aí van. Ese aceitiño vai quedar así, perfecto. E o que fago eu, agora, é simplemente acomodar, vale? Cunha espatuliña, ir acomodando ese aceite, esa historia. Pásame eso. Lavas maus, perfecto. Veña, aí. Eso tamén para aí. E aquí, o que imos facer agora, familia, pensade ben. Vale, estou esperando aquí que veña Lidia porque quero que escoite. A ver. Pensade ben. Agora, confeitamos. Ese aceite vai coller toda a cáscara, todo o tema de que falamos desas proteínas hidrosolubles, e vai coller un sabor no que despois vamos a saltear esas navallas, ese choco, ese lagostino e absolutamente todo. E para unha elaboración, pois mira, nós vamos a facer unha cousa que moitas veces é a maxia da tele, vale? Igual teño un feito do día anterior, eso vamos a ver agora, pero aquí o que temos que ter é que confeite durante 20 minutos máis ou menos e despois paralo. A partir de aí, canto máis tempo infusione, maiores sabores sacamos. Pero directamente con media oriña, ese aceite xa cambiou. Así que agora, esperamos a que ferva, seguimos confeitando un pouco con isto e nun chisquilichasqui, seguimos ca receita. Veña! Mira como empeza a sacar esas colorciñas e tal. Mira, empeza a sacar unhas burbullas. O que fago eu,
non temos termómetro na casa, imagínate, non temos os 70 grados, 80 grados, Lidia, a xente está dicindo, pero te rapaste o león. Vale, o que fago eu é, que empeza a facer un pouco de burbulla, apago. Que quero que dentro de tanto, 5 minutos volvo a encender un pouquiño, que vai así confeitando. Vale. Agora, directamente, como xa levo un anaquiño, está a piques de ferver tamén, o que fago é coller isto, e que empece a fusionar aí que empeza a chuchar. Xa veremos o que pasa, despois temos que coalo. Vale, isto non ferveu aínda, e o que facemos nós é o seguinte, vamos coller esta historia, mira. A ver, así de primeiras, Lidia, que diferencia hai entre un longueirón e unha navalla? Tararé, vouche dar unhas opcións, veña. Veña, dame opcións. Unhas opcións. A navalla, despois vas ver, a navalla é pequena e o longueirón é máis grande. Pois eu diría, o longueirón é máis grande porque é máis grande. É máis grande, non é tan difícil, pero te vale. Outra cousa, cal é a que curvada? A navalla ou o longueirón? O longueirón? A navalla. A navalla que ten forma de navalla, por iso está un longueirón, é longueirón e tal. Vale, é simplemente que é un pouco máis recto. En canto a sabor, é verdad que temos un longueirón de Fisterra, compañía, a navalla, todo isto. Entre o sabor, pois din que é un poquinho máis bravo o longueirón. Non estou de acordo. Eu creo que ten incluso un poquinho máis de dulzor, de tal. En textura, máis ou menos. Se é bravo, se é da nosa terra, se é de tal, digoche que podes perfectamente comer calquera de unhas cousas que é impresionante. Eu, que teño unha anécdota brutal, en Carnota hai un sitio guapísimo onde eu vou comer, que unha vez comín as mellores, pero as mellores navallas da miña vida. Vale? E dixen eu, que vai pasar aquí? Como é? E metime na cociña, pero así, mira como face desta. Entra, rapaz, entra. E cheguei ali, tiñan unha pedra para facelas e facíanas con papel de aluminio. Ollo piollo. Sobre a pedra? Sobre unha pedra. Como de cerámica, e collían papel, ides ver, vades ver, porque aquí, isto xa está a piques de ferver, imos facer unha cousa, collemos isto tamén, collemos unha boa presa de sal, unha cousa que a pasta, ti non sei como faz, Lidia, pero eu cozo con abundante agua e abundante sal, vale? Parece ser que din, eu non calculo, que esa pasta vai coller a sal que precise. Vale? Así que non me paso, non poño tal. E sobre todo, moita auga para que acube. Nada de aceite, ni manteigas, nin graxas, nin nada por estilo. É unha cousa super importante tamén, que moitas veces non pensamos con estas historias, é que a sal é moito mellor botala despois porque tarda menos auga en ferver, tamén. O sea, cousas que parecen que non, pero tal. Vale, collesme a pasta aquela, porfa. Veña, imos coller un pouquichiño. Eu non vou pregala toda porque isto vai ser como medio quilo, pero facemos así, unha presiña. Veña, esta presiña toda pa dentro. Ala, eso para ali, moitas grazas. Eso que empece medio a cocer, a chimpón e a tirar. Vale, agora, nós, mira o que fago. O que che dicía, non temos pedra, pero temos moitas ganas de aprender como se fai isto. Normalmente, un aceite de allo, despois calquera historia, pero o que fago é unha especie de papillote. En realidade é como coller mitade desto, así, e faz así unha cama e desflipado. Vale? Isto, lume a cachón. Xa ves, pirra. Cuidado aí. E agora, colles as navallas e mételas aquí. Pero así como te estou contando. E despois tapas. Agora, vou facer unha cousa ben bonita, que é meter eso para aí e facer o seguinte. Tapar, tapar e tapar. Pero así. É un papillote. É un papillote, sí ou que? Vale, hai xente que pode papel de forno tamén valería. Eu o que fago é que vaya collendo. Que pasa con isto? Cousas bonitas e chulas que nos vai pasar con esta historia. Vale, que ese papillote, vale, que ainda non este así, vai coller. Que ese papillote que fai é que todos os líquidos queden aí. Vale, claro. Que quero simplemente que abra un pouco, porque despois ainda lle vou meter unha salteada. E o que vamos facer é, vamos traendo os ingredientes pa aquí. Temos ese lagostino. Colle esa historia pa aquí perfecto. Vouche mandar unha cousa. Vais empezar a relar queixo, se che parece. Vale? Vas coller ese queixinho, dalle unha historia, eu quedo aquí con estas tal, e vas coller isto, por exemplo. É un cunco. Veña. Eu así quédome perfectamente aquí, mirando como van abrindo. Vale? Xa veredes, que cousa tan sinxela. Ainda non empreguei aceite. Que quero un pouquichiño de aceite, meto allí. Pero como vou despois facer unha historia con isto, deixo así. E agora, veña, ti, espaguetis pa baixo, a cocer todos. Veña. E logo ti que pensas, que vas quedar así a cocer un pouquiño uns e tal, xa está fervendo a cochón. Veña. Vale, mira, vou facer unha cousa.
vas ben. O que pasa... Mira cousas que nos poden pasar na casa. Son máis de pelar langostinos, Teño queixo... Non, estás a facelo perfectamente, pero teño outra cousa aquí. Xa verás a ver se che gusta. Podes facer unha peza menos pequena, e tes isto tamén. Proba con isto. A ver. Isto non estaba mal, Ademais, colliches... É unha tipa lista. Que pode coller esta historia, non. Canto máis finiño, moito mellor. Vale, proba eso. A ver. No, proba eso, mira. Terei que cortalo. Eu cortaría un cachiño, sí. verdad? E poñermos, vamos a... Ai, xa vai. Vale, vai facendo, 50 gramillos máis que suficiente. Nós escoitamos, compañeiros, vida aquí, que isto é maravilloso, hai queixo, pero o máis importante é o que está a pasar aquí. Mirade, inda con oquiños aí abertos, vale? Esa pasta aí cocendo, que imos a meter a última trabellada, 9 minutos, depende do que digo o fabricante. 9 minutos, esta é de 12. Pois 9 minutos porque seguimos facendo tal. Mira o que teño. Mira, escoitade, está empezando a abrir. Mira como queren abrir todas. Vale, seguimos. 2 minutos e temos isto medio feito. Vale, nós, o que imos facer tamén por aquí é casi decantar un pouco, vale, este aceitiño. Vamos dar un toqueciño así, diferente, xa verás. Déixame por aquí. Mira, é importante o tipo de queixo. Sí, moi importante o tipo de queixo, por sabores. Antes falaba un pouco sobre esa historia. Vouche contar. Mira, ese queixo é un queixo cómic, vale? É un queixo francés, con certa maduración, inda que lle falta un pouco de curación neste caso. Vale? É importante que non teña moita salinidade, moito sabor, porque neste caso, porque temos un produto con un sabor bastante sutil, e se metemos un queixo moi forte, un pecorino, que sería unha carbonara, ou un queixo de Castela, que non é tal, un queixo así ben forte, ben curado e tal, vai sacar os sabores desa navalla, dese lagostino, dese choco. Vale, entonces, importante para min que leve queixo porque vai amalgamar moi ben a nosa xuntanza, pero é importante non pasarnos. Vale, mirad o que está pasando aquí, agora sí. Eso fervendo. Veña, eu mira, seguramente teño tal. Dime. Chegará así. Un poquinho máis, veña, un nada, un chisco máis e xa paramos. Mira, un apunte, se temos intolerancia á lactosa, canto máis curado sexa o queixo, menos lactosa, vai nos sentar mellor, vale? O sea... Eso non sabía, para. Canto máis curado, menos lactosa. Menos contido en lactosa. Normalmente, cando temos intolerancia á lactosa, a sintomatoloxía se produce a partir de certa cantidad de lactosa. Vale. Pero toleramos normalmente unha marxe, ¿no? Cada persoa é individual. Normalmente, canto máis curado sexa o queixo, mellor vamos a tolerar se temos intolerancia á lactosa. Isto pareceme maravilloso o que acabo de escoitar. Non sabía, non tiña nin idea. Escoitei unha vez, ou lía, creo, que se vas por detrás destes paquetes que veñen empaquetados moitas veces e que pon 0 hidratos de carbono, 0 azúcares, é dicir que non ten lactosa. É certo? Non de todo. Vale, non de todo. Mira como sabía que tiña que falar cunha profesional eu. Dime, como é a historia? Déxame coller un cunco grande, porfa. Os fermentados, calquera lácteo fermentado vai a ter menos lactosa porque ao final a lactosa é o azúcar do leite e é o que utilizan as bacterias para fermentar o produto, transformarlo en ácido láctico. Vale, eso deixome por aquí que o deixamos así que despois aproveitamos. Por eso os fermentados teñen menor contido en lactosa que o leite. Que pasa? Que eso, que é unha tolerancia individual. A maior parte de xente con intolerancia a lactosa toleran case todos os tipos de queixo, pero a xente que ten unha intolerancia un pouco máis elevada vai notar diferencias cos curados. Por estar máis fermentados, esa lactosa xa se transformou casi toda en ácido láctico. En ácido láctico. Ok, xa sabemos algo máis. Deixamos isto por aquí, isto para aquí, que tamén guardamos para dentro un anaquiño, vou facer unha limpada e mirade xa rápido. Agora sí, apaguei a tixola. E mirade isto. Mira como abriron todas. Viches ese líquido? Sí. Ai, amigos, viche como abriron todas perfectamente. Eu o que fago é o seguinte. E que vas facer co líquido? O líquido, home, como que non vou aproveitar? Toleache. Aí estás. Esto quito, porque xa non preciso para nada. Déixame aí a papeleiriña. E navallas o natural, abertiñas, postas e nacaradas. Mirade que eu teño mans de ferro, cuidado non vos queimedes. Isto para min é importantísimo, vale? Que teña esa cor, vale? Pero cando digo importantísimo é supremo, porque se eu despois empezo a machacar, isto queda como unha goma. E desta maneira está tenriña e perfecta para ir facendo. Vamos deixar que enfríen un pouquichiño e despois quitámolas da cuncha. Vale, ovos, veña. Veña, ovos. Teño isto por aquí. E teño tal, vamos a facer unha cousa. Necesito as xemas, eu. Por lo tanto, vou ir collendo, rescatando eu as xemas que vou a poñer con este queixo que me trouxeche tipo aquí. Mirade. Xa veredes. Aquí, o queixo. Perfecto. Isto temos unha cuñepa despois, non o penso tirar. Vale? Xa empezo a lamber un pouco tal. E agora ti vas collendo aí. Eso é, equilicua. Sacamos isto daqui. Vou a separar as xemas das claras. Primeira seguinte pregunta. Que fago con esas claras? Porque claro, vou coller a xema. Non pasa nada que queda un tal. Cacho da casca. Mira como pasa con nosa meiña. Mira o que vai. Eso é. Mira o que vou facendo eu. Ela vai me facendo isto.
eu vou facendo isto. Unha. Eu creo que con 4 é suficiente hoxe. As claras as aproveitamos, claro. Vale, como as aproveitamos? Bueno, pois podemos facer unha tortilla francesa de claras, podemos botarlle queixo, por exemplo, polo medio. Que ricura, chacho. Podemos utilizala como utilizaríamos o ovo inteiro. Que ricura. Non tiremos, ademais, proteína de calidade como é a da clara. Vale, por que proteína de calidade? Xema ou clara, que é mellor? Vale. Mamá ou papá? Ti tiras as xemas. Normalmente isto que se falaba antes de fai unha tortilla con 2 claras, un ovo inteiro tira Eu a nunca xema. tiro nada. Non tiro nin de coña. Xa me parece que ten graxas polo que teño que que ten un valor nutricional tamén moi importante. Dame un par de las máis, veña, porfa. Ti que dirías? A ver, Sí. pregunta. Que ten proteína de maior calidade? A carne vermella, a carne blanca ou o ovo? Eu, polo que teño lido, o ovo é o mellor, do mellor, do mellor, do mellor. A nivel nutricional, como que ten como o máis, como se diría? O que mellor está, que ten máis de todo. O máis completo. E ti, sí, é correcto, pero ti pensas que a xente ten esa percepción do ovo? Eu creo que a xente... Mira, creo que a xente lle mete moito medo e tal. Isto, gardámoslo que xa estamos a falar. Déxame lavar esa man a min. Creo que a xente ten medo porque lle di colesterol, empeza a falar, colesterol, 2 ovos a semana, 3 ovos, non te pases, non sei que. Entón, ao final, nunca un sabe o que vai pasar. Dime ti como é a Aquí temos historia. dúas partes ben diferenciadas do ovo, tamén a nivel nutricional, non? Temos a clara que é onde está a maior parte da proteína do ovo, Sí. é a proteína de mellor calidade que existe, tanto polos seus aminoácidos esenciais como pola súa digestibilidade, é dicir, aproveitamos casi toda, vale? Perfecto. En comparación ca carne, pois é moita mellor calidade a proteína do ovo, é moito máis barata, Vale. que dicir, despois na xema, hai parte de proteína tamén está na xema, aínda que a maioría está na clara, pero onde están as vitaminas e os minerais é na xema. Vamos aí, a xema o poder. Xa sabía eu que tiña eso, que tiña de todo. E sabes que a xema ten case todas as vitaminas, excepto a vitamina C? O sea, todo menos a vitamina C. O que digo, completo non o seguinte. Pois non o sabía. Que pasa? Que nos anos 80 lanzouse a recomendación de que non se tomaran máis de 3 ovos a semana polo tema do colesterol. E sabes que pasa? Que a nutrición é unha ciencia reciente e imos coñecendo cousas co tempo, non? Bueno, é importante. Moita xente lle quedou ese medo, é típico escoitar esta frase de non comas ovos que xa os comiches onte, sabes? Como con medo, non? E moita xente que ten ovos da casa, pois os deixa de usar ou os usa para facer biscoitos. Non pode... digo, ainda por riba encima. Para aproveitar os ovos, vou facer biscoito. Pois mira, para o colesterol, mellor come os ovos en tortilla francesa, os ovos á prancha, como queiras, en lugar de facelos en biscoito. Para o colesterol é moito mellor facelos de outro xeito. Eso xa o sei eu. Espera un segundiño porque está a me interesar moitísimo, pero sabes o que me pasa? Que a pasta empezas a facer demais. Vale, acordamos o que fixemos fai un pouco de que ten que ter ese toque perfecto. Déxame un destes grandochos e imos facer o seguinte. Mirad, por eso vale ter unha cociña, ter implementiños, mira como vale para estas cousas. Colles por aquí ese traballeiro, este tamén, e o que fago é escorrer un pouquichiño e traelos para aquí. Por qué? Porque é este momento no que ainda non fixemos de todo o espagueti e así acabas de facer con un pouquiño que de auga de cocción. Mirad o que fixen, Parece que estou así medio tolo, pero non estou. O primeiro que fago é coller un cunco destes, vale? Ollo, piollo, acércate. Esta auga que tiña aquí, por eso non tirei nada, ni pise tal, vai para aquí. E que vou a facer agora? Unha pequena crema que é moi importante porque este ovo normalmente, vale, que pasa? Que se calla. Vale, se eu collo e ten unha primeira choque de temperatura, xa non callou. E, polo tanto, cando agora colla a tixola con todos os produtos do mar, non vai pasar absolutamente nada. Así que teño auga de cocción cun chisco de sal, esa xema de ovo e temos ese queixo que me diches ti. Vale, así que agora espaguetis por aquí, isto por aquí, este aceitiño. Sabes unha cousa, tes un coador por aí? Toma, pon un coador, este mesmo, eso é. E facemos isto. Vamos a ver como vai quedar. Ponlo aí, para que a xente vexa perfectamente ese corciño. Mirade. Así non vedes como cheira. Mirade iso. Vale, esa cor, Agora sí, mirade esa cor, por favor. Mirade, ben laranxiña, tráeme eso pa aquí que para ahora para aproveitar estas historias válenos perfectamente. Agora seguiremos con esa tal. Vale, este aceite vou aproveitar directamente nun wok e empeza a festa, rapidamente. Din os ditos, vale, que isto é así de fácil. Din por aí que cando colles o choco e cócelo demais, sí? Que pasa co choco? Que se endurece. Pero se está no punto de 3-4 minutos, que é o que vamos a facer todas as investigacións, vamos ir agora. Así que eu collo, meto ya ese wok, un toqueciño. Mira que ademais son, vamos a meter por aquí para que os compañeros podan ver perfectamente. Mira que patuquis teño.
Bonitas non, o seguinte. Parecen dun... Isto era un choco, Perfecto. Aí o tes. Vas ver agora... Mira como quedou calada. Xa estaba tal, eu empezo a correr, porque isto pasa moitas veces. Empezo a correr, empezo a pensar que me quedan 2-3 minutos para acabar a tal. Mira esas patiñas. Mira, así e así. Isto ainda paso por algún recorte despois que vou meter. Vale. Un chisco de aceite de nada. Deste. Iván! Pa que temos isto? Isto que che dicía eu. Agora temos aquí algo tan bonito e tan maravilloso como un aceitiño de lagostino. Ben. Non che falta nada para esta receta? Que me falta? Que pensas? Verdura. Bueno, non empeces, por favor, non me Sempre rifes. te olvidas das verduras. Non me olvido, eu estou aquí, pero un carbonara leva verduras. Pensa un pouco. Os cogomelos non poden levar. Podería Unha levar, pero carbonara. que tal? Mira, vale, podería levar. Ten razón. Veña, uns cogomelos. Vamos a empezar con isto. Veña, aí. Agora, directamente, o que fago, lagostinos. Taratati, uns pouquiños, mirade que é un pouco para esa ración. Imos metendo tamén. Home, eu creo que isto, non quero falar mal, pero eu creo que é suficiente. Non ten cuidado porque iso ten un pouco de auga. Mirade esa cor, vale, que está collendo rapidamente por ese aceite. Empezamos tamén estas navallas. Poderíanse cortar? Sí, pero é que eu non me interesa cortalas, porque o produto está así, vale. Imos sacándoas. Mirade como dixemos que ten ese toque nacarado perfecto, vale? Aí, outro pouco. Non queremos que cozan demais. Metemos estas para esta primeira ración a nos chegar. Veña, que vamos seguir despois. Ese auténtico espaguetiño. Veña, sal de aí, todo. Vamos, que agora ven a gracia de todo isto. Temos que botarlle a nosa salsuca, sí ou non? E esa salsuca, mirad isto como empeza xa a traballar, esa salsuca é a que ven así. Mira, casi co chisme apagadiño. E co tal, empezamos con esa primeira de queixo, neste caso conte, e un pouquichiño de ovo. E agora, apagamos e non paramos de rufiar. Mira, esa crema que se empeza agora con ese calor residual, mira como non callou, porque hai unha crema que é a coagulación do ovo. Estamos a falar de 75 grados. Non os calculamos, pero facendo isto de que esa tixola este apagadiña, xa empezamos ben a barallar. Os italianos agora collerían un garfo destos grandes, pero aquí en Galicia, cunha de madeira, chéganos. Chisquilichasqui! E a lambero, vamos a empratar está isto, Xa cho digo agora. Hoxe cociñamos carbonara mariñeira. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer a nosa pasta. Ao mesmo tempo que limpamos os lagostinos para facer un aceite coas súas cascas nun cazo. Mentres, collemos unha tixola e engadimos as navallas envoltas en papel de aluminio ata que abran para reservar. Agora, nun cunco engadimos o queixo relado, as xemas de ovo e un chisco de auga da cocción dos espaguetis, mesturando ata conseguir a textura desexada. Chega o momento da unión final. Nun wok engadimos o noso aceite de lagostino xa feito e incorporamos os chocos picados, as navallas, os lagostinos e os espaguetis, que regaremos coa nosa salsa, mantecando o conxunto para comezar a papatoria. Ai, que cousa máis cuquiña, Dios mío querido. Mira como quedou esta carbomar. Como che digo, mirade. Espagueti ben cocido no seu punto, un chisquiño dese lagostino, ese choco, navalla, un bo aceite, que tamén lle tirei un pouco por aí, agora que vas probar ti xa verás, un pouco de ceboliño, queixo e xema de ovo, que é unha carbomare. Dalle, ó. Sabes que? Deixáchelo tan bonito que dame mágoa estragalo. Bonito está, non o queres? Pois, auriño!